A explotación máis grande de Guitiriz, a Porta Portagándara na parroquia de Buriz, con 420 reses e 200 hectáreas, puido aumentar a súa base territorial grazas ás axudas da Deputación para recuperar terras abandonadas. O futuro que se plantexa a hora de cotas libres e tal, a única solución que vamos a ter é ir a producións moi altas, cada vez máis animales, e a rendabilidade supónse que vai estar en eso, en, en, en grandes producións. Era complicado atopar un terreo na zoa, non porque non haxa fincas. Hai moitos terrenos así. Senón porque a disponibilidade de delas é escasa e os alugueres moi altos. Nos explotan porque costa moito puñelos a traballar, e se non dá ninguna axuda ni nada, pois... Pues, eh, pf, leva moito tempo recuperar o carto que invirtes en, en puñelo a producir. Coa subvención provincial puideron adecuar unha finca como esta de 10 hectáreas, e dicir, unha superficie maior a de 10 campos de fútbol. Pois cando o Collomo estaba así, ou ainda peor, como este que se ve aquí, ainda a maiores de tiña cepas de pinos que había antiguamente plantados, que estaban fermos, que non crecían, como é debido. Eh... Todo os dicho de maleza. Nela sembrarán millo co que aforrarán nos gastos de alimentación do gando. Tentaremos sacar un millo de moita calidade para baixar o consumo de concentrados que teñen un precio bastante alto. A recuperación de terras abandonadas é unha das sete liñas de axuda que a institución provincial vende por en marcha en impulso do rural e o sector primario. O presidente provincial anunciou o plan durante unha visita á finca recuperada da SAT. Unha verdadeira inyección en vea para, para o sector primario. Son máis de 2,2 millóns de euros donde, a diferencia de outras diputacións, vamos a investir en axuda ao sector primario directamente. Poñeránse en produción máis de 700 hectáreas en toda a provincia ata o de agora Valdías. Pero, ademais, o plan inclué, por exemplo, a chegas no impulso de viñedos, traída de augas, arranxo nos camiños e centros sociais, o sector da horticultura e a pesca de baixura. Foron unhas peticións claras dos veciños na proposta de orzamentos participativos aquí a Pedro Terreo, donde esas axudas chegarán directamente aos veciños que traballan no medio rural e polo medio rural. Os solicitantes deberán depender económicamente dos ingresos destas actividades e garantir a súa explotación por cinco anos. É moi, moi importante todas estas cousas para, para poder bueno, levar un nivel de vida óptimo nas, na, no rural. As bases das axudas aprobaránse este benres na xunta de goberno e xaerán publicadas no BOP o sábado. Poderán solicitarse dende o Vindeiro luns ata primeros de marzo. Teñen máis información na web da Deputación.